baliza número 1 Vila de Cangas, na 2 o Náutico de Boiro, na 4 a Cabana, e agora a 2 minutos acabano de facer por a baliza número 1 Rianxo, pola 2 Narón, pola 3 Mera e pola 4 o Club de Remo Puebla. Vamos a ver que acontece, vamos a ver como se posicionan as 7 tripulacións que van a participar este ano na segunda. E xa está chegando as 3 tripulacións da primeira quenda, da sensación que Náutico de Boiro en primeira posición por a baliza número 2, xa están chegando escasos 100 metros para facer a Ciaboga, Ahora calamos, non se animades vos, que se vos escoite. Que se escoite esa afición. Manuel, sal de aí. Me están sacando fondo. Achégase, xa se prepara o Piqueiro na proa da traiñeira de Cabo de Cruz para facer a maniobra. A pique xa de facer a súa Ciaboga, xa para Cabo. Primeiro de Boiro, entra ahora, prepárase o Piqueiro da Balea de Vila de Cangas por a baliza número 1 e por a baliza está facendo tamén a súa Ciaboga. Ciaboga enfrontanse ahora o terceiro longo, seguramente o máis duro, xa o esforzo vai pasando factura aos remeiros. Os tempos da segunda virada. Temos en primeiro lugar a Vila de Cangas con 10.0... No, perdón, Náutico de Boiro con 9.54, seguido de Vila de Cangas con 10.03 e a Cabana con 10.12. Destácase a tripulación de Cabo da Cruz, destácase a tripulación do Náutico de Boiro, este colega que teño aquí que anduvo comigo á escola, e xa se chegan as tripulacións da segunda das quendas nunha igualada loita entre a Virxe de Guadalupe de Diego Portel, a ver en tempos compensados o que acontece. Juan Ferreirós de Rianxo, que xa se prepara na proa para facer a súa Ciaboga, con Óscar Hermo na popa dándolle as instruccións. Boa Ciaboga para Cabo de Cruz, vaino facer ahora a Mariñeira de Mera, este ano reforzada, collendo experiencia a tripulación do Concello de Oleiros e dando un paso adiante con respecto ao ano pasado. E Regatas da Pobra por a baliza número 4 tamén a piques de facer a súa Ciaboga, ao igual que pola 2 o debutante Club de Remo Narón. Xa para Narón, xa están tiradas as 4 traiñeiras, xa están afrontándose ao terceiro dos seus longos. Vamos a ver a clasificatoria, vamos a ver que pasa cos tempos compensados que xa temos aquí. Temos a Rianxo cun tempo clavado de 10.01, seguido de Mera con 10.07, Regatas a Pobra con 10.22 e Narón con 10.31. 4, primeira posición para os do Concello de Boiro, primeira posición para os de Mario Vidal, que este ano, ademais de dar, xa podedes ver as tripulacións moi de preto, casi polo meu GPS 200 metros para que chegue Cabo, un pouquiño máis retrasado parao a Balea de Vila de Cangas, en terceira posición a Cabana de Ferrol. Cabo a piques de entrar, Cabo a piques de gañar a regata, de gañar a quenda. Un aplauso, un forte aplauso para Cabo, que acaba de conseguir a primeira posición. Un forte aplauso. Que vai a entrar ahora a Balea, vai a entrar ahora a Vila de Cangas, segunda posición para os do Morrazo. Forte aplauso tamén, que se noten pola baliza 4, perdón, entra ahora a Cabana de Ferrol, que volve e ven para pisar forte para o Concello de Boiro. Xa poucos metros para o final, polo meu GPS está me marcando 150 metros. Vamos a apoiar os de Rianxo, vamos a apoiar a tripulación de Óscar Hermo, vamos a dar ánimos, vamos a dar folgos. Non se escoita ninguén, poucos rianxeiros que se desplazaron hoxe hasta aquí, hasta o Concello de Grove. A pique
piques de entrar. Este forte aplauso para Rianxo. Este forte aplauso para os de Diego Portela, que tamén vai na bancada, que gaña a súa quenda. E vai entrar tamén por a baliza número 3 a tripulación da Mariñeira, a tripulación de Mera. O ano pasado tocoulle sufrir, este ano dá a sensación que lle vai a tocar loitar polas bandeiras. Xa para Mera. Por a baliza número 4, loita encarnizada entre Regatas a Pobra e Club de Remo Narón. Rianxo, por favor, salido do medio que vai entrar Narón. Están lo dicindo os árbitros. Popa Rianxo, vai no hora a Pobra por a baliza número 4. E agora vemos entrar Narón na última posición. Recordemos que son debutantes e que ninguén dixo que os comezos fosen fáciles, así que pedimos un forte aplauso para eles.